O grupo de goberno formado polo Partido Socialista, a Marea e o edil do grupo de non adscritos, Luís Salamancos, materializaron esta mañá co BNG o denominado como Pacto da Auga. Un acordo que permitirá sacar adiante o orzamento, que ascende a 14,7 millóns de euros, en base ao compromiso de investir máis de 600.000 de fondos propios en obras de saneamento e abastecemento de auga. Para os nacionalistas, as dúas principais prioridades para Noia. Estamos falando deste Pacto da Auga, que quere dicir que o Concello de Noia durante o ano 2026 destinará máis de 600.000 euros a estas dúas partidas, o que quere dicir unha nova concepción total da forma de entender este Concello, que é apostar polos servizos básicos, non apostar polo máis importante. Dende o Concello sinalaron que se trata dun orzamento real, que recolla as principais necesidades do municipio, froito da racionalidade e o control do gasto dende a súa chegada á alcaldía, na que lograron situar a débeda real por debaixo dos 5 millóns de euros, rebaixando máis de 1 millón de euros nestes 6 meses de goberno. Que é este orzamento? Pois é un orzamento real, un orzamento que ven reflexar a realidade e as necesidades de Noia. E hai un aspecto tamén moi importante que quero destacar, que é a realidade de plasmar o gasto real de costes que non estaban reflexados nos anteriores orzamentos e que nós tamén tiñamos denunciado. O exemplo máis claro, o exemplo da xestión do lixo, a factura que a mancomunidade. O gasto real de factura deste Concello xunto coa deuda que non se estuvo pagando durante estes anos ascende a unha cuantía de 2.115.000 euros que están debidamente orzamentados, cando o goberno anterior tiña unha partida de 960.000 euros. Estamos ante o orzamento máis alto da historia do Concello de Noia, son 14.736.219,18 euros, prácticamente medio millón por encima do orzamento anterior, e ademais, con todo o que se comentou aquí, creo que estamos moi satisfeitos. Quero agradecer, como xa fixo o alcalde, pero creo que destes últimos 3 meses de traballo aos traballadores e traballadoras, fundamentalmente traballadoras do Servizo de Intervención. Creo que fixeron un esforzo enorme para que hoxe esteamos aquí. Non é baladí que no mes de xaneiro, por primeira vez en moitos anos, o Concello de Noia teña un orzamento aprobado en tempo e forma. A idea é levalo xa ao pleno ordinario deste xoves para a súa aprobación inicial.